o concepto de contar. Pois, podíamos asumir que contar non é outra cousa máis que comparar con un patrón. E vou tratar de facelo con calma, porque contar é independente do concepto de número. É dicir, pode ser ter números e non saber contar, e podemos saber contar e non ter números. Vou poner o exemplo aquí, e seguramente vou explicado. Bueno, vou ter aquí as tres ovellas estas gantes, este é o redil onde teñen que ir dormir. E unha maneira de cerciorarse de se pola mañán saben as mesmas ovellas que entran, pois é contadas, 1, 2, 3, como faríamos hoxe, e pola mañán volveros a contar cando saen. Pero é se non soubésemos contar. Só pode ser unha persona con licenciatura, un grado de matemáticas, pastor, para fazer cousas dese tipo. Pois resolveu antes da seguinte maneira. Ovella que entraba, pedra que tiraban. Unha pedra, outra pedra. Non é necesario saber contar, nin ter o registro aquí, só hai que vixiar que non nos leven as pedras, porque mañá, cando salen as ovellas, a ovella que sale, pedra que volve ao seu sitio, e ao final, o plato queda vacío, e as ovellas queda vacío. Correspondencia ou non, o mesmo fenómeno de antes, correspondencia ou non, foi o que nos permitiu saber que teñamos as mesmas ovellas. Entonces, ao mellor xa conseguín que o de correspondencia ou non o vamos identificando como contar cando tiramos contra un patrón, non? O sea que antes puxeno como pouco paradigma de conocimiento do concepto de número, pero poderíamos contar sin chegar a números. Poderíamos contar sin chegar a números, non? Entón, aquí, neste caso, o propio patrón, en este caso o patrón serían as tres pedras que teño aquí, pois sirven como anotación. Xa entendemos que andar con pedras no bolsillo, aparte de que antes non había tantas bolsas de plástico como hai agora, pois non era tan fácil, e de aí que o mellor, pois os patróns fosen de outro tipo, pois non podían ser estas muescas que están postas aquí neste pau, neste oso, e imos ver que parece ser, por o resto que temos, que históricamente foi así, non? Como ímos a falar de moitos sitios, en fin, para, por menos ao principio, podernos entretener, sabemos que estaban ben nesos uns dos outros, que non había ave de todos os lados, nin aeroportos en todos os sitios, pois teño aí marcados máis ou menos os puntos. Isto faz referencia, teño marcados os puntos nos que se devolveu matemática de alguma maneira, non? Hai dos puntos nos que imos ver que apareceron restos que fan referencia, que imos falar deles, pero non hai indicios de matemática, o sea, que aquí só son, podrían producirse os núcleos de matemática. Empezando pola dereita a chinesa, hindú, a sumeria ou babilonia está metida aí no medio, veixo que aquí as coisas. Bueno, ainda se distinguen ben. A grega, nesa parte pequena, a romana, que, bueno, o imperio romano foi moito máis alá, pero a parte de matemática, pois, quizá foi máis ceñida aí ao principio. A egipcia, naturalmente, claro, a árabe que se pinta aí, hai que pintarla así grande, que nos coña a nos tamén un poquinho por parte de abaixo, porque foi fundamental o feito de que estuvésemos territorios tan extendidos para o accidente histórico que se vai producir, como que chegaremos ao final, non? E por outra parte, aquí aparece-nos moi distante, porque queda pola esquerda, pero se formos por outro lado, quedamos un poquinho máis cerca, pois temos en América os mayas por arriba e os incas, por inca por o sur, non? O sea que, por esos sitios todos, seguramente temos algo que aportar. Bueno, pois, temos ben algo. Os primeiros restos que se encontran son marcas en osos de animais que parecen transmitir a idea, de acordo co que apuntaba antes do fenómeno de contar, pois un sistema de numeración primitivo. As marcas que eu poñen antes, dicemos que é un sistema de numeración primitivo porque non é máis que unha acumulación. Non é necesario contar unha marca, outra marca, esta idea que parece que é intuitiva, que é natural para o sentido humano, todo o mundo sabe poñerse en cola, se necesar estudiar, sabe quen está adiante, quen está detrás. Pois este é o resto máis antigo que se recorda, que se coñece, e tratase dun oso, Socilandia, justamente abaixo, que dicía que en África non hai símbolos de matemáticas, isto é un pouco máis daquilo, e ten 29 marcas, abaixo, e na que eu poñen os puntos para expresar, puxen deles como 35.000, por se acaso arriba non vos parastes que eran 35.000, e pensades que eran 350, 35.000 anos hai que este, bueno, para tal o oso este que temos posto aquí. Outro oso moi conocido, famoso, pois este de, un deles, os anos 20.000 a.C., e aí teño dúas listas postas aí, e para que se vexa ben,
teño este gráfico aquí, e claro, como os matemáticos nos usan tantos os números, vemos números por todas partes, pois alguén é capaz de ver aí, pois incluso apretan un pouquinho, veio o descubrimento dos números enteiros, porque se fixa aquí abaixo, nos números 11, arriba, perdón, 11 máis 19, pois suma 30, 13 máis 17 suma 30, a suma de extremos igual a suma de medios, e isto os de Alsa entenden perfectamente que é unha relación de equivalencia cuyo conjunto cociente son os números enteiros. Será. E aí caen unhas marcas, unhas anotacións que están postas aí, e todo o máis son especulacións. Eu son matemático e non son especulador, feitos, simplemente do que hai postos. Bueno, pero son signos que non indican por sí matemáticas, só indican unhas necesidades e que a xente vai resolvendo, pois, engadindo as liñas. Non tiña outro método para facer ese tipo de cosas. No ano 2500, ou do 1500 ou 1900 a.C., pois, xurde a escritura. Desde aquela época de atrás, na que parecía que había unha necesidade para anotar de alguma maneira, ou que podría sucedernos que anotaban, non hai signo de escritura hasta o ano 3500 a.C., non? E é o que se conserva da época da zona de Mesopotamia, os sumerios en Egipto, pois a través de estas tabliñas de arxila, que precisamente tamén por eso se conservan, hai máis desto que o resto dos papiros dos egipcios, por lo que sei, pero estas son, vedes o estilo de curado que ten esta de aquí, os uniformes estos que tienen. Entonces, ese dato. A aparición dos números xeroglíficos é de 2800. O sea, despois da escritura uniforme que temos ali, non temos números xeroglíficos hasta 2800 a.C. E vedes, pois, como representaban o uso 1, eso que está posto aí, porque era cousa que sea, o 10, esa outra cousa que está posta aí, pois non falta que interprete isto. Un é un trazo, o 10 é un arco, o 100 é un rollo, o 1000 é unha flor, un rollo no sentido de rollo. O 10.000, un dedo, pois será, seguramente un dedo, a uña que dou un golpe nela. O 10.000, o 100.000 este, pois é un peixe, e o 1 millón de unha barbaridade, un home, non? Pois dicen que é o que hai. Quero dicir, sobre estes signos que se utilizan para a numeración, os egipcios, neste caso, agrupábanos, pois, aí vedes como con esos garabatos facían os seus números, non? 1, 2, 3, non era máis que unha sucesión, unha agregación de rayas desas aí, e observade, aquilo que comentábamos antes, de que o que os experimentos modernos ahora dicen que o cerebro non é capaz de procesar máis que 4, de alguna maneira se decirte tamén, non? Os grupos, para representar, por exemplo, o 7, 4 arriba, 3 abaixo, o 8, 4 arriba, 4 abaixo. Distinguimos dous grupos, rapidamente, e cada un desos grupos ten 4, non é necesario contar. O número é independente do proceso de contar. É o que queremos dicir, que o contar é independente do proceso de contar. O 9, pois igual, 3 bloques, rapidamente, cada un dos bloques ten 3, percíbese dun golpe de vista. Bueno, pois, os 21, como se farían os 21? Pois porían 2 deces, e depois porían 1. O 31, 3 deces, así farían, hasta chegar ao 100, e do 100 volta a empezar, non? Vedes que para poñer 90, pois terían que poñer 9 deces, e poríamos en 3 bloques tamén así, e así facían a numeración. Xa entendedes que isto era moitísimo máis complicado co que temos nos hoxe. Non sei se vos estades preguntando como é que nos iso ocorriu a facer iso antes, se é unha cousa tan fácil. Isto é o que quero vendernos, que o que nos parece moi fácil hoxe é dificilísimo, para que poñamos en valor e marchemos contentos para casa todo isto. Posiblemente en Egipto, con este nivel de matemáticas, con este nivel de un sistema de numeración que nos parece tan obsoleto, tan pouco versátil, pois posiblemente xa manexaban o calendario solar. É dicir, a división do ano en 12 meses de 30 días, o que despois ao final metían 5 ao final, pois posiblemente ven daquela época xa. O sea que tampouco liguemos un sistema de representación a matemática que se pode facer con ele. O sistema de representación facilita, pero o concepto, a estabilidade do concepto, é o que permite o traballo, non? É como pensar que unha persona que non pode falar, pois é capaz de crear, incapaz de crear, non? Unha cousa similar a este de aquí. Sería moito máis fácil a comunicación e a transferencia se tuvesen o sistema de representación, pero a matemática pode se desenvolver exactamente igual, non?
Bueno, pensemos que este calendario, este sistema de calendario de eclépticas, é o que nos chegou a nos hoxe. É non tuvo máis que, por dicirlo así, excepto as excentricidades dos romanos, darlle os números aos meses e o quero da preferencia de que se Augusto, non sei que, pois as dúas modificacións importantes foi o ano barro, que chamaban eles, o ano bisiesto, o ano 46 a.C., e despois a reforma gregoriana. O sea que xa había moito feito desde aquela, e ben feito, porque se conserva e se utiliza en hoxe, non? As primeiras evidencias de matemática, hasta agora falei primeiro de marcas, que eran o que eran, falei dunha suposta capacidade matemática para fazer uns cálculos para os calendarios, estes que habíamos aquí, pero a primeira evidencia matemática é do ano 2000, antes de Cristo. Do 2000 a 1500 hai unha serie de partidos. Un dos máis famosos é este, o papiro de Ames. Ames é o sitio onde se descubriu, e Rin é o nome da persona que o descubriu, pero basicamente conoces máis polo nome de quen o descubriu que polo sitio de quen o escribiu. Pero, bueno, todos son así. Sociedade de autores, supongo. Bueno, pois foi descoberto, pois eso, no ano 1876, polo individuo que está no Museo Británico. Un excelente sitio para ver estas cousas. Unha ampliación do que está posto aí para que se perciba un pouco máis. E xa hai matemáticas, o que nos entendemos os matemáticas, ou xa hai figuras xeométricas, non nos debe sorprender, non? Todos sabemos os problemas que xenerou históricamente o Río Nilo, o asolamento de terras, o problema de restituir as propiedades, ou, bueno, pois, tiña que haber moita xeometría para saber calcular, para saber, pois non nos debía extrañar. Isto que aparece neste, pois, é máis como parece unha clase para escolares que cálculos matemáticos realmente interesantes, pero, bueno, son matemáticos e estas son as figuras que hai. Bueno, pois, o sistema de numeración, o sistema posicional, que é o que se parece un pouco ao noso, se o fixamos que tiñamos antes, os nosos números son muitísimo máis versátiles. Nos con 10 garabatos, do 1 ao 9 máis o 0, somos capaces de facer maravillas. Pois o primeiro vestixio que hai de sistema posicional, como noso, porque o 3, se está posto ao final son unidades, se está posto no segundo lugar son decenas, e así sucesivamente. Bueno, pois este é do ano 1900 a.C., na zona de Mesopotamia. E este era o sistema. Lamento que non se vexe especialmente ben, pero na primeira columna, se vedes, o 1 era unha marquiña daquelas uniforme, o 2 eran 2 marquiñas, o 3, 3 marquiñas, o 4, 3 arriba e 1 abaixo, e así sucesivamente. Iso son hasta 10. Despois, para facer o 11 ou 20, engadíanlle un ángulo, así por decirlo así, pola parte esquerda, e repetían a mesma numeración. Para facer o 30, facían... Bueno, pois, estes números que, comparado con aqueles de antes, son moito máis interesantes, pero non só por esta maneira precisa de facerlo, sino porque non necesitan despois o 100, o 1000, o 10.000, ni nada desto por estilo, porque eles o que fai, a partir dos 60, reiteran, cambian de posición, e según a posición en que estén, pasan a ser múltiplos de 60 ou pasan a ser unidades simples, cada que nos está posto. Isto non sei se o vendí ben, pero é un pouco do que hai. Tampouco vou dicir que todas as matemáticas é tan fácil, como para que marchemos aquí sin pensar. O sea que agrégase hasta 59, porque vanse poñendo radiñas, e a partir de 60, se poño un desos bloques ou poño ao final, pois, por exemplo, vou coller o 41. Se poño aquí son 41. Se poño aquí neste lado, e aquí poño outra cousa, isto é 41 que multiplica a 60. 41 que multiplica a 60. E o que ven aquí, añádese ao final. O sea que xa é posicional. Por eso se dice que según este un sitio ou no outro, ten un valor diferente ou o mismo símbolo. Nos outros, había símbolos diferentes para cada número. E aquí hai posicións, ademais do símbolo, non? Isto é o do posicional. Bueno, chamo, observo aí que aquí só ten 59. Hai 59, sin embargo, con isto digo que representamos 60. Cambiando para o outro lado, e alguén non se está preguntando como sei eu que o 60 está aquí ou está no outro lado? Dicir, que hai que poñer aquí? Eso foi unha parte do que ainda está sin descubrir. Eles xa sabían a conveniencia de colocar en un sitio ou outro e ainda non descubriran que lle facía falta algo imprescindible para facer isto absolutamente idéntico, non? Bueno, pois, con aquela anotación, pois,
pois temos restos importantes. Isto de aquí, que parece ser unha tabla de multiplicar, porque está posto aí 3 por 4, 12, 3 por 5, 15, etc. E isto outro, que isto xa é moito máis interesante, 1900, onde estamos aquí, que ten ternas pitagóricas. Ternas pitagóricas no famoso triángulo rectángulo, pois son aqueles números do cuadrado. Por exemplo, 3 ao cuadrado máis 4 ao cuadrado é igual a 5 ao cuadrado. Isto é unha terna pitagórica. 3, 4, 5. Bueno, pois aquí, en esta tabla, daquela época, como aquele sistema de numeración, xa parece que tiñan estudios de tablas pitagóricas, de ternas pitagóricas. E aquí, en estas dúas especies de monedas que había aquí, non sei se serían a moneda da sorte ou que serían, pois sim se vai máis alá, porque no da parte esta da esquerda, según digo eu, según ustedes tamén, naturalmente, pois hai un cuadrado de longitud 1 e sobre a diagonal, pois están pintados, aquí non aparecen todos, pero son en base sexagesimal, está pintado o que corresponde a 1.4142, que todo matemático que se prece sabe que é a raíz cuadrada de 2. O sea que sabían, con ese nivel de cálculo, sabían encontrar a raíz cuadrada de 2 e chuleábanse cos amigos grabándolle as notas, non? E aquí na outra, no reverso da moneda esta de aquí, da ficha esta de aquí, pois hai un triángulo rectángulo, pois que sucede que o triángulo, as relacións de Pitágoras, que xa os conocen, non? Entón, non quero tampouco que se mezclen as cousas, que conocesen as ternas pitagóricas, non quero dicir que soupesen demostrar o teorema de Pitágoras, simplemente que eran conscientes de que había as relacións aí que podían facer a ter estudado. Bueno, por que sexagesimal? Por que de base 60? Por que hasta 60 non cambiaban de posición para cambiar de número? Bueno, pois, a idea é que cuantos máis divisores teña a base, máis fácil é. Eu poño aquí o chiste, en fin, a opinión de maneira, que os ovos antes marcábanse por docena, porque a docena partía ben entre 2, media dúcia partía ben entre 3, e partía ben entre 4. 12 podemos dividir por 2, por 3 e por 4. Bueno, pois 60, ademais de ser múltiplo de 2, de 3 e de 4, tamén o é de 5. 60, en verdad, son 2, 3, 4 e 5, aparte de outros maiores que ven despois, o sea que como base, pois, por que non? Se este fose a ser o concepto de que cuanto máis múltiplos, cuanto máis divisores teña, mellor, pois valía perfectamente, non? Pero, bueno, a base decimal axustase mellor se contamos polos dedos, ao fin e ao cabo temos 10, ou, antes que andaban espidos dos pés, que andaban descalzos, pois 20. Entón, o concepto de que 60 para contar, pois o mellor non se sostén tampouco, non? Bueno, pois, quizás sí, porque se usamos as falanges, en lugar utilizamos as 3 falanges de cada un dos dedos, 3 por 4, 12, con 5 destes que temos aquí, 5 por 12, 60, temos un sistema de numeración para números máis grandes que nos permite manejar perfectamente a base. Podía ser unha explicación, non vamos a ver. Pero que había máis cosas. Esta xente, pois, xa sabía a canción esta que popularizou Pablo Milanés, que o tempo pasa, que, ademais de pasar, pois, podía resultar interesante o medir. E un modo de medilo, a menos de cerciorarse de como transcurre, pois é chantar un pan no suelo e ir estudiando as sombras que vai producindo o movimento do sol ao longo do día, como tiña posto. E xa que o temos, pois habrá que medilo, digo eu. E para medilo, pois non se necesita gran cousa, pois, non sei, poñerei un círculo alrededor, un punto cualquera, unha recta que pase por ali, agora, coa mesma distancia, facemos ese arco que está posto aí, unimos esas duas líneas que están postas aí, e voilà, isto xa o sabemos facer casi todos, e non necesitamos metro, nin láser, nin puntero, nada, pois só coa distancia que fixamos de medir a circunferencia, xa sabíamos montar o hexágono se caía. Se partimos un lado do hexágono a mitad, e por aí trazamos un e volvemos a empezar, pois, naturalmente, o que vamos a ter agora é a circunferencia xa dividida en 12. Xa podíamos ter 12 marcas igualmente distantes para, se quixésemos contar as 12 horas do día. Se quixésemos 24, porque son os días antoxadizos, pois volvemos a repetir o procedimento e sabemos contar os 40. Pero é que esta xente, ademais, xa descubrira para entonces as constelacións.
xa estudiaba o movimento do Sol pola eclíptica, e xa tiña as casas do zodíaco que temos hoxe en día, e tiñas 12 que tiñamos nós, e cada unha delas tiñan divididas en 30, porque eran os dioses que destinan. E aí onde aparece, ao principio, a primeira vinculación das matemáticas coa divinidade, coa religión, na que non vou entrar, pois, porque non hai tempo para meter todo, non? Pero daí diría o de outra posible razón para utilizar 60 como base, e a propósito, sigues utilizando 60 como base hoxe en día, porque os grados dividense 60 minutos, etc. Igual que as horas se dividen 60 minutos, e as outras permiten facer os chistes típicos de cambio de base, pois que o avión leva máis tempo de Coruña a Barcelona, porque tarda hora e media, en cambio de Barcelona para Coruña só tarda 90 minutos, non? Pois é un simple cambio de base, o mesmo concepto, que según que o manexe, pois parece que é máis interesante